O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, considera insuficiente o actual cadro de persoal na Policía Nacional. Dende hai tempo, dende o Concello incídese neste feito, dando resposta así tamén a unha queixa do propio Sindicato Unificado da Policía, que ven reclamando unha maior dotación de efectivos. O rexedor confía en que a solicitude sexa atendida por parte do Goberno Central, unha vez que entre en funcionamento a nova comisaría. O que pedimos é que se poda ampliar esa plantilla para que tamén os puestos realmente ocupados suban. E ademais pensamos que vai a ser importante a entrada en funcionamento da nova comisaría, que eu creo que vai a necesitar máis efectivos, e por outra parte estamos vivindo, digamos, un cambio en estes momentos de ciclo en canto ao que son o tipo de delitos ou problemas que ten os concellos, como poden ser a ocupación de edificios por personas que basicamente ao final non son de Ribeira, e que eu creo que todo ese ambiente que se produce necesita nun momento post-pandemia, no que vemos que tamén hai unha maior incidencia do vandalismo, pois eu creo que necesita cubrirse máis plazas.